Vemos a vista previa no navegador, adapto a ventana, de acordo. Esa sería a nosa vista previa no navegador. Este sería o noso exercicio. Aí veríamos o exercicio co texto e a imaxe. Imos crear, poner un título a ese exercicio. Poderíamos poñer tamén, sobre a barra inferior, un texto explicativo do que estamos facendo. Ben, no noso caso non nos interesa, entón imos crear unha páxina nova. Faremos clic en nova páxina, abaixo, e escolleríamos o tipo de páxina. Neste caso imos facer unha páxina de etiquetas. Nesa páxina de etiquetas imos poñer unha imaxe que vai estar no centro da páxina e imos poder escoller estas 6 etiquetas que asociar con esa imaxe. Entón, a nosa imaxe vai ser, por exemplo, esta. O único que teño que facer é arrastrala ao lugar correspondente e agora arrastrar as etiquetas aos elementos. Entón vou escribir como primeiro elemento transistor, como segundo elemento condensador, potenciómetro, relé, diodo e LED. O primeiro transistor, que sería este de aquí, sería este componente. Segundo condensador. Terceiro potenciómetro. Cuarto relé. Quinto diodo e sexto LED. Temos diferentes opcións, poderíamos simplemente mostrar información. Imos poñer o título de componentes básicos e se facemos clic na vista previa se nos abriría no navegador, tarda un poquinho e veríamos que simplemente nos indica cada un dos componentes cal é. Neste caso, como iso xa o temos estudiado, poderíamos arrastrar etiquetas, que teña que arrastrar a etiqueta correspondente a cada número. Facemos clic na vista previa e vemos que teria que arrastrar a etiqueta correspondente a cada un dos números. Que máis opción temos? Por exemplo, a que máis me gusta a min, quizáis, que a de unir. A verdade é que é moi útil para as pizarras interactivas. Transistor, clic con el, condensador, etcétera, etcétera. Ben, podemos modificar a actividade un pouquiño, poñerlle os números a un lado para que se vexa mellor, para que se vexa cal é exactamente o componente. Ben, e esta sería a nosa segunda actividade. Imos facer unha actividade de identificar imaxes dun xeito un poquinho diferente. Iremos a crear nova páxina, esta é a nosa páxina 2, temos activado o botón de volver atrás. Na primeira páxina imos desactivar, como esquecín antes, o botón de volver atrás. Esta é a páxina 2, que ten posibilidade de volver a páxina 1 ou pasar a páxina 3. E crearemos unha nova páxina, na páxina 3. Esta páxina pode ser, por exemplo, de clasificar imaxes. Imos ter que clasificar componentes electrónicos, se están feitos con semicondutores ou non semicondutores, por exemplo, resistencias. E podemos clasificar ata 4 imaxes. Por exemplo, o diodo é un semiconductor, iría a caixa 1. Sin embargo, a LDR é unha resistencia, entón iría a caixa 2. Temos que activar o botón de caixa 2. E imos facer o mesmo con 2 máis. O transistor iría a caixa 1 e, sin embargo, o transistor é unha resistencia, iría a caixa 2. Imos facer clic na vista previa e vemos esta páxina de clasificar imaxes, como clasificaríamos as imaxes, resistencias para un lado, semiconductores para outro, e verificaríamos. Ben, que máis cousas se poden facer? Moitísimas máis. Imos facer unha páxina de, por exemplo, de textos.
podemos facer unha sopa de letras, podemos facer unha páxina de solo texto, podemos facer páxinas de ordenar imaxes, ordenar textos. Ben, hai moitos tipos de páxinas que podemos facer. Imos facer unha de arrastrar textos. Entón, vai haber unha serie de textos fixos e uns textos que debemos arrastrar para completar frases. Por exemplo, para completar definicións. O transistor ten 3 terminais. O diodo impide, vamos a poñer o verbo sempre do mesmo lado, o paso da corrente en sentido contrario. Non me cabería. De negativo a positivo. A LDR é unha resistencia. O fusible protexe os circuitos eléctricos. O circuito eléctrico. É a limitación que ten. En esta nos chegaría para vela. Estes serían os textos que deberíamos unir. O transistor ten 3 terminais, o diodo impide o paso de negativo a positivo. Corriente sería a LDR unha resistencia e o fusible protexe o circuito eléctrico. Ben, estas son exemplos de actividades que podemos facer con LIM. Agora exportaríamos a actividade, escollemos onde exportamos, vou exportar na mesma carpeta onde teño as imaxes, entón vamos a mis documentos, mis imágenes, en cuarto de ESO tecnología en electrónica, aí escolleremos esa carpeta, aceptamos, o nome do libro é electrónica analóxica, cando é HTML non me interesa que teña nin acentos, nin caracteres especiais, nin espacios. Entón, para o HTML, imos a poñer electrónica analóxica. O libro vou facer o mesmo. Voulle quitar os acentos, os espacios, por precaución. E publicaríamos. Publicamos. Facemos clic na vista previa. E se nos vai abrir nesta fiestra, pois como nos quedaría o noso libro, cos elementos de navegación e as diferentes actividades. E isto é todo.